perdóname. O canto e mailo baile non son o seu forte. Ás veces desfai máis do que fai. Bueno, non pasa nada. Puxeme nervioso. Pero na arte da comunicación é o rei. Nós xa o tiñamos claro. O mestre Mateo vai para Juan Fuentes. Di que non é amigo das emocións fortes. Pero desta volta levou ración dobre. Cos primeiros que quero compartir este premio é cos espectadores, cos que deciden pasar cada tarde co quen anda aí. O seu discurso xa é historia dos mestre Mateo. Este vídeo faise en familia. E de verdade que me fai moitísima ilusión recibir este premio polo equipo do quen anda aí. Roberto, irmán, que aprendo moitísimo de ti, e Raquel Atanes. Mira que traballei con xente, pero é a mellor compañeira de traballo que tuve nunca xa máis. Juan, é lo mellor. Permitidme agradecerlle ás dúas persoas máis importantes na miña vida, Paula e o meu amor, e a outra persoa non está con nós dende hai 14 anos. Hoxe quero que soe ben forte o seu nome, Carmen Loira. Mamá, vai por ti. Fillo orgulloso de Carmen, parabéns. Moi boa tarde, benvidas e benvidos ao Quen Anda Aí. Son as 4 menos cuarto da tarde. Estábamos volvendo a ver emocionados unha vez máis o discurso de Juan Fuentes este sábado ao recibir esa estatuiña que están vendo aí en directo, que xa está aquí, xa é un membro máis da familia do Quen Anda Aí, gracias ao noso compañeiro, ao noso irmán Juan Fuentes. Dentro un momentiño chegará Juan, porque queremos recibir como se merece, e seguro que vostedes teñen moitas ganas de volver a verlo en directo a Juan e compartir con él esa alegría que él, de maneira tan brillante e tan xenerosa, comparteu con vostedes. Pero agora, vamos a dar paso ao noso compañeiro Juan, Sí. para que entre como a estrela que é, Como que xa era. o mellor comunicador de Galicia. Como viviche ti ese momento? Pensei en ti cando vin esas palabras tan bonitas e tan cariñosas de Juan. É difícil de explicar, porque lle queremos tanto, ¿no? Todo o Sí, equipo lle queremos todo. tanto que, bueno, estou emocionada aínda, sí. Teño ganas de que entre xa. Eu tamén, pero claro, haberá que darlle un paso especial de... ¿no? Ten aí a estatuiña, mira, ten aí a Sí, estatuiña. ben chula. Témola aí no plató, aí está, mira. Isto xa é da familia do Quen Anda Aí, Eu penso que a trouxo para non perdela. Tamén pode máis ser. ben. Dámoslle paso. Dalle paso, veña, dalle paso. Señoras e señores, con todos vostedes, o gañador ao premio Mestre Mateo a mellor comunicador de Galicia, Juan Fuentes. Grazas y grazas. Levo 2 días dando grazas. ¡Qué maravilla! Graciñas a todos vos. ¡Qué guai! ¡Qué Décadas maravilla! de trayectoria en televisión. Este mes fixo 3 anos ao frente das tardes do Pero- Quen Anda Aí. Concursos, programas de animais, de espectáculo, de música, de economía. Ningún formato se Este lle Moncho resiste a Juan Fuentes. Pero Moncho Lemos sigue retransmitindo a gala do mestre Mateo. Moncho Lemos era a voz en off dos premios. Roberto Vilar, presentador de Quen Anda Aí, de Land Rover, creador, ideólogo, tamén ten no seu haber un mestre Mateo e o chimpín de prata do Festival de Cannes. Amigos por milleiros diante detrás das cámaras. ¡Qué maravilla, Raquel! Ti sabes si vai Eu parar non teño el... ni idea, non sei ni onde está metido agora mesmo. E que Moncho. decir da grande Raquel Atanes, grandísima profesional, dilatadísima carreira e trayectoria na televisión de Galicia e fora dela. Levan as tardes máis que os seus amigos e os compañeiros, porque recorden vostedes, xa dabas boas tardes, alá, tan lonxe no 2014. Non para, Que tío, Non para. E que ben fala, Que ben o fai. Sí, Pero unha maravilla. Da xente que fala sin decir nada, para min é mellor. Espectacular. Ni que di Moncho moito. Lemos. ¿Dónde está? Moncho sei, Lemos. está metido. ¿Dónde está Moncho Lemos? Podemos hablar a Moncho? Aquí Oi, está. Moncho. Moncho. Aquí. Qué grande, estamos. Moncho. Moncho, podes parar xa de retransmitir os mestres Mateo? Se acabou a gala, sí. Sí, xa rematou. Ah, vale. Sei que non crees, pero acabou. Non, pensei que había posgala que tiña que seguir Acabou falando. ás 2:30 da mañá, xa acabou. Vale, que ninguén me avisou e seguí aquí. Non nada, podes dixeron descansar. nada, e hasta que manden parar, falo. Moncho, podes descansar de momento que de contado estamos contigo na mesa a laretar, vale? Vale, Un descanso biconato, entón, Moncho, recollo os vémonos papeis. agora. Gracias, Moncho. Bueno, Juan, que? ¿Qué? Estamos aquí emocionados, contentos, felices, emocionados outra vez. Moi emocionado, sí. Qué maravilla. Qué momento, Non me ides facer chorar, veño preparado. Non, xa chorache, xa estou chorando toda a noite, xa non podes chorar máis. No, estou feliz porque é un premio que recoñece un pouco o cariño dos compañeiros, pero estou feliz sobre todo por todos vos, os que estades na casa. O noso traballo, ás veces falamos de audiencias, ter audiencia non significa máis que gañar
o voso respeto e a vosa confianza para escollernos e pasar a tarde con nós e o voso cariño tamén. Entón, estou feliz por todos vos, por os que nos acompañades toda a tarde aquí e, sobre todo, por este equipazo que hai, por equipo que está no que engandaíos, que estiveron, que pasou moitísima xente e este premio é de todos nós. Un orgullo para nós e un orgullo para os espectadores que nos están vendo este premio, é un orgullo para todos, para os que están vendo na casa e para todo o equipo que está. Eu creo que sí, creo que sí. Hala, pois está, que maravilla. Ai, témonos que repoñer un pouco, É que van moitas emocións estes días. Hai que choiar. Sí, moitas emocións. Unha rapaza que vai ter un fillo. É verdade, non levamos unhas semaniñas. Un mestre Mateo, isto que locura é isto. Nas mellores familias pasa, claro. Seguimos con emocións, pero toca chollar, de contadimos cos directos, esperemos ver un vídeo que se está facendo viral e queda moito que pensar. Hai moita xente que critica, ou outra que non. Vémolo e comentamos. Llevamos 17 días lloviendo, como ya digo, y ya se me cambió el acento y todo. Es que soy galego. Mira los pesqueros y todo en el Guadalquivir. Ahí están abajo, están cogiendo percebes, las percebeiras, de aquí de Triana. La plaza del Obradoiro la han puesto aquí en el Alto Sano. No sabes lo que es esto. Está chove, carallo. Percebeiras de Triana, Mi hermana esta mañana... Claro, leva 2 millóns de visualizacións e realmente pues, comparan Andalucía como se fose Galicia polo tempo. Está chovendo moito. Para mí é humor e me fai gracia. Bueno, sabes como é isto, hai xente que lle pareceu mal, pero a min tamén, a mí non me... Saberán por que non estamos rindo, non? Agora se descubrirá. De todos os xeitos, que non se preocupen, que en Galicia non só chove... Entrou un xabaril no plató. Por eso non estamos rindo que acaba de entrar un xabaril no plató. Xa verán agora dentro. Como? O que entrou é o sol é noso, o sol é galego. E ademais nace en Ribeira, aí a ustedes. Aí está, Toñito de Poi. Buenas. Hágase largo, vou para aí. Baixo de la montaña. Pero que isto de que o sol... Faltame as tablas de Moisés. Como que o sol é, Toñito? La Biblia. Faltame as tablas de Moisés.